privilexiada. Unha persoa lista, listísima. A ver como fago eu para desfacer este lío. E ti, ademais de lista listísima, quen é? Eu? Bueno, claro, vou ter que explicarlo. Mirad, esta se formar o universo. E con él, o espacio e o tempo, as dimensións. E Cronos, como responsable do tempo, ideou os séculos. Os séculos, os anos. Os anos, os meses. Coñecemos os meses, non si? Sí. A ver. Xaneiro, febreiro, marzo, Vale, abonda tamén. Son listos, Moi ben. Pero mirad, iso entre nós. Os meses lévanse fatal. Así que precisaban dunha mediadora. Que esas son? Xa sabes que son. esa semana. Ai, outra lista listísima. Sí, son a semana. E vos, por certo, sabedes quen sodes? Eu son un día. Un día son eu. Diso vou encargar. A ver, as das luñiñas. Vinga, por aquí. Aquí. As dos dormiños. As marcianiñas. A continuación. As furias que bulen como chispas. Moi ben. A ver como vai quedando. Eso que ben. Que ben de Xúpiter? No, pues veña, a continuación. Moi ben. Ai, estas tan presumidas. Ai, déxame. Ai, que lástima de máscara. Si ya eres guapísima que se ademais. Vale. Moi ben. Así, achegados. Vos, non queríamos. De desayuno. Perfecto. Entón, penso que vou facer o seguinte. Para as lumiñas, o luns. Para as marcianiñas, o martes. Para as mercuriñas, o mércores. Para as de Xúpiter, o xoves. Para as de Venus, o venres. Vos, Saturno, sábado. Mira que manda por aquí. Vinde, estreliñas. Vinde. Chispa. Moi ben, xa está. Elas van a estar para alegrar as noites de cada día. Mira que me falta. Pasa. Esta sí que te luz, Ela iluminará os días. Penso que vai quedar ben. Ímolo comprobar. As familias que chamen, por favor.